A primeira edición do Coworking de Barro estará integrada polo de agora por 20 emprendedores que compartirán durante un período de 5 meses o seu espazo de traballo onde, ademais, recibirán información e formación e tamén acceso a diferentes tecnoloxías que estarán á súa disposición. Unha excelente iniciativa para o Concello, tal e como sinalou o alcalde da vila. Si hai algo especialmente bonito dentro do polígono é o vivero de empresas. Eu penso que é especialmente bonito porque é unha instalación que permite que xente que de outra maneira tería difícil poñer en marcha o seu proxecto empresarial, o seu proxecto de vida económica, pois este vivero de empresas dalles as posibilidades e así é que, como decía a presidenta, está con unha ocupación moi alta. Esta instalación, na que se investiron uns 800.000 euros, será un punto de encontro para fomentar o emprendemento e aumentar as posibilidades de éxito de todos aqueles que participen na iniciativa. Temos as mellores comunicacións de toda Galicia e, polo tanto, este é un espacio onde se vai a construir moita riqueza, onde se van a desenvolver moitos proxectos. Aquí temos este espacio de coworking, onde vai a ser tamén o Fab Lab, onde iremos construindo máis espacios de atención ao emprendemento, pero tamén en todo este polígono temos 24 oficinas para viveiristas, xa están ocupadas 16, temos 16 naves para que se poidan desenvolver proxectos empresariais, temos 4 salas de xuntas donde se poden ocupar esos espacios para promover, para reunirse, para crear, para traballar conxuntamente e agora temos estes espacios. O acto de inauguración estivo presidido pola presidenta da Deputación de Pontevedra, polo alcalde de Barro, o director da área de desenrolo de Pemes e o deputado de Cooperación, e a que tamén asistiron numerosos rostros coñecidos da provincia.